Domingos en Festa na agrupación Queixumes dos Pinos. Hoxe teremos o prazer de disfrutar da actuación dun grupo, dun dúo que se chama Xin, Xavier e María, María e Xavier. Hoxe nos van a ofrecer un tipo de música diferente ao que habitualmente temos nesta sección. Hoxe nos vamos a ir á música jazz, nos vamos a ir á música blues e sobre todo un estilo e unha calidade musical que nos vai a sorprender a todos nós. Estamos e vamos á sección de Coñecendo a, neste caso, a Xin. Hola María, que tal? Como estás? Estades ben? Contame, Xin, que un pouco, como nacedes? Pois levamos un montón de anos que queríamos facer algo distinto dentro do xito de música que veníamos facendo, que era sobre todo barroco e este tipo de música clásica, e tiñamos un reto pendiente de facer outra cousa que nos gusta aos dous. Entón, o primeiro experimento que facemos cos dous. El xa é músico avezado, xa está acostumbrado, estou nerviosa por primeira vez ante un concierto porque é algo que non estou acostumbrada a facer. Bueno, como decías, Xavier é un músico recoñecidísimo dentro do panorama, sobre todo aquí da provincia de Ourense a nivel Galicia. Xavier, como ves este novo proxecto? O que ela decía, vamos tempo intentando facer algo diferente, me meto todos os fregados, sempre repito e recargo que me guste. Para mí acompañar a ela é un placer. Nacedes da música clásica, da música, esa música clásica, e agora dades este salto, buscando un novo público, buscando un produto para poder ser vendible a partir de agora? En principio empezou como xogo, pero si isto sale ben, si nos sentimos a gusto no escenario xuntos, porque algunhas cosas son un desastre, e Xavier me sigue, pois si isto funciona, si pode ser. Temos outras cousas previstas para adiante. Tendes datas agora xa previstas para facer outro tipo de actuación? Non sei que acompañas outros artistas de renome, non só aquí na provincia de Ourense, e aparte traballas no mundo da música de maneira habitual, pero xa tendes datas con este formato fixadas ou simplemente estades un pouco iniciando este traballo e esta posta en coñecemento deste novo proxecto? Claro, estamos un pouco a ver o que pasa, convencendo a ver como nos sentimos e a partir de aí pues, trataremos de tirar para aí. Bueno, en nome de Queixumes dos Pinos, vos queremos dar as gracias por estar hoxe aquí. Queremos convidaros a todos vostedes que están aí en internet a que vexan este dúo, Xin, pero tamén lle podemos chamar de outra maneira, non? Mix. Ves, é o lógico, por cabalería, Mari Carmen e Xavier. Mix Xin. Da igual, el orden de los factores altera o produto. Señores, non se poden olvidar, aquí estaremos con eles agora, van a escoitalos a continuación este Domingos en Festa. Espero que disfruten con este dúo de jazz, de blues, de música e de talento. Xavier e María, María e Xavier. Xin ou mix, da igual, pero seguro que lles vai a sorprender. Las cosas de la medida de manos del corazón es lo que tiene. Bravísimo. Bueno, todos sabías que era por papá. Of the
Esta es para mi teacher de inglés, lo siento.